era visto. O corzo. Ben sabedes que en Lameiro vivimos moitos episodios relacionados co mundo animal. Pero, polo xeral, eran animais de carne e oso, que existían de verdade. Ata hoxe. Esta peripecia involucra a un bicho que nunca ninguén viu diante. Nunca! E non falo dun capricornio, A historia é moi graciosa, mira, non digo que non, pero é que non poido ser así, muller. Que sí, faime caso que é como cha conto. Maruxa e a chuzas perdida. Claro, xa sabes como lle gusta a ela o coñá, claro, iba co espino, cochea que iba e esnafrouse contra un eucalipto. Claro, antes de que chegara a Garda Civil e lle fixera soprar, fixouse nunha señal que había do cervo botando saúl, sabes? Esa señal. Sí, non vou saber, o sinal máis absurdo do código de circulación. Onde se viu un cervo botándose a un coche? Corzo, Moncho. Esa é a clave, non son cervos, son corzo. Pois ela fixouse na sinal e dixolle a Garda Civil. Ese foi o que se botou a min. Zas, aí acabaronse todos os problemas. Pero non a multaron ni nada. Multala. Vanlle dar un vespino novo. Xa que topar cun corzo é como topar cun tesouro. Eu penso que todo isto ven sendo cousa do novo carné por puntos, que aí cambiou todo moito. Como estou seguro de que xa imaginades, o ataque do corzo fantasma foi rapidamente adoptado en Lameiro como estrategia ante calquera tipo de imprevisto na circulación. Logo Venancio, 97 anos, cuchimpín na finca, é que eu cuchimpín e que a cisterna dando tombos de campana hasta o río que non afogou de milagro, Cala a boca, en condicións normais teria sido unha ruína. Entre a grúa e pagar a multa por contaminar o río, pasaba de 1.000 euros. Pero claro, foi dicir que a culpa era do corzo. Home, é que o corzo, cuidado, o corzo é moi amigo de botar os chimpíns, E despois que non digan os da xunta de que andamos mentindo. Que a culpa xa é dos de tráfico. Claro, poñenche esa sinal co corzo, que parece que te vai a atacar, non sabes? É unha pintra alimaña asesina que... parece que está pedindo a berros que o denuncies por un crime, carallo. O de botarlle a culpa a un bicho inocente e imaginario e que todo Dios che crea sen rechistar debe de ter algo que ver con eso que chaman estado de benestar. Que tan avanzada é esta civilización, Que desgraza, Moncho, que desgraza. Que pasou? As 4 rodas do Mercedes pinchadas e a letra da dereita toda rayada, así, a propósito, completamente rayada. Pero logo, usted onde se meteu co coche? Na choupana, claro. Non, na choupana non, foi aquí en Lameiro, na praza de minusválidos, a de Pepucho Pulido. Que mala uva ten o tipo. Pero claro, como falta unha perna, está medo cego, non podes tomar a vinganza persoal do ollo por ollo, dente por dente, senón te cercaba e así, toma, quitaba o ollo que lle falta dar unha patada na perna que lle queda. Xa. Está triste, vexo. E claro, agora vostede está preocupado porque a reparación lle vai sair nun dineral. Calcula. Iso non lo ganas ti en 6 meses, Moncho. Estamos falando dun Mercedes de 1997. Don Anselmo, non se preocupe. Perda cuidado, Non lle vai sair nin por un peso. Pero que dices, desgraciado? De que estás falando? Estou dicindo que a reparación do seu coche vai correr enteiriña a cargo do goberno deste país. Meu dito, meu feito. O corzo milagroso volveu a atacar. Expliqueide claramente ao funcionario que aquel corzo salvaxe me picara cos cornos as 4 rodas e me rayara con a aleta dereita. Estamos falando logo dun macho adulto en celo, non? Non lle puxere ninguna pega, don Anselmo. Nin a máis mínima. Polo visto, na consellería xa están enteirados dos ataques virulentos dos machos desta zona. Normal, andan descontrolados. Eu penso que é o momento de empezar a decir que isto ten que ver co cambio climático. Non hai dúbida. Busquis con outra ronda. Paga o corzo. Polo corzo! O episodio do Mercedes de don Anselmo foi o chupinazo de saída para toda unha fervenza de reivindicacións. A xuventude de Lameiro, sempre atenta ás novidades, foi a primeira en subirse ao carro. Que tipos. Veña, facede sitio, por favor. E logo, hoxe non hai botellón, que? Non, dixémoslle os da xunta que unha manada de corzos non lo arruinara. Entón, hoxe chegaron e puxeronse a construir un botellódromo novo do Trin, que está guapísimo. Entón quedas ver o lugar con nós. Claro, non vou xa ir por aí habendo unha manada de corzos salvaxes. Ti pensa que eu estou tolo ou que... Pero, Kevin, os corzos non era para... Mira o mulato de Dios, que jaita ten un tipo,
Decídeme se non era para chamar á Xunta e poñer unha queixa de que un corzo deixou atontado perdido ao meu fillo. Pero claro, non valería de nada porque sei que levan días e días cos teléfonos colapsados. Como yo conto, señor funcionario, estaban organizados seguro, porque foron dereitiños os palitos de cangrejo. Como vostede imaginará, iso supón un gasto terrible. Como que herbívoros? Mire, non me cambie de tema, Eu non sei que clase de corzo soltan vostedes noutros sitios, pero os que soltaron aquí en Lameiro tolean polos palitos de cangrexo. Así que, como comprenderá, eu exixo unha indemnización, que eu non lle teño culpa do seu capricho de botar bicharío ao monte. Oi! Faltaría. Ata aquí eu penso que podíamos ir trampeando, pero houve unha reivindicación que empezou a levantar sospeitas. De alguna maneira pasámonos da raya. Mamá, pídoche que non te precipites. Por favor, pensa ben. Non teño nada que pensar, Anselmo. A ti amañaronche Mercedes, non? Pois cala a boca. Medio ambiente, sí. Ben, teño unha denuncia que comunicar de extrema gravidade. Contan os máis vellos de Lameiro que dona Hortensia foi sempre unha muller cunha vida sentimental axitada. A estas alturas falta algo de vigor, pero o que é imaginación tena toda, ou máis. Eran 7 corzos macho, sí. Saltaron o muro da propiedade, desactivaron as alarmas e penetraron con violencia na miña alcoba con intención clarísima de forzarme. Sí, tiñan as hormonas disparadas, uns cornos enormes e uns rabos. Ai, que raro, baixo todo. Cala a boca, imbécil. Isto é mellor que o teléfono da esperanza. Corzos cornudos do máis profundo do bosque. Oh, por favor, vostede quere sabelo todo, picarón. Como resultado das fantasías de dona Hortensia, a Xunta enviou unha recua de técnicos de medio ambiente que certificaron que en Lameiro maldito corzo hai. Ni un. Aquí en Lameiro hai alcoholitros e monte queimado que polo visto non é o hábitat natural do corzo. O corzo é moi señorito, sí. Bueno, e os 3 que había papounos o lobo. Dixe un lobo. Eran varios lobos. Sí, señor. Sí. Pues exactamente podrían ser 13, 14, 15 como bueno. Poña unha manada de lobos. Pues leváronme 3 palés de quintos e 4 caixas de whisky. Escocés. Como? Disculpe, cuidado, non me fala así que eu son un cidadano e teño os meus dereitos, Como? No, merda vai usted máis a nai co pariu, vale? Colgou. Pero parece vos normal isto. Así que un corzo sí, pero un lobo non, Ben che faicho unha desfeita un animal pequecho e riquiño e daquela sí, daquela pajancho unha millonada. Pero ben cho lobo, e co lobo que é unha alimaña do inferno, penso non hai un duro. Pero vos parece vos normal. Parece vos normal isto, Cago nos ecologistas, diré. Despois ainda queren que non vayamos queimar o monte. Hombre, por Dios. Tranquilo, Pesquiña, tranquilo. Pon un viño e morro conto, vale? Iso si non se levaron as dilusiñas do baño, claro. Acupuntura. Levo uns días cunha dor de costas criminal. Normal, tanto traballo acaba con un. Sí, claro. Digo que mate o traballo. Non tes nin idea, Moncho. Ti non sabes o que levar a correspondencia cruzando ríos, vales, montañas, entendes? Faga frío, calor, neve, se vai... Cala a boca, Lino, cala a boca que ti non sabes do bar, vamos. Mirad para aquí, Mirad o que inventei. Está un invento meu. Chámolle carne espetada nunha agulla, Véate. O que invento teu, payasos? Este é un pincho moruno toda a vida. Eu non sei o que é iso. Eu chámolle carne espetada nunha agulla. Me quedaron en invalidez para toda a vida. Ben, amerezame, son un herói. Cala a boca, Lino, cala a boca. Mira, Puscas, este é un pincho moruno, Non sei como te teño que repetir. Colles isto e valle metendo carne por aquí e xa está. Que xa está, eso inventei no esto, estaba sin inventar. Entón, trapa aquí a agulla que Que non. Esa agulla, me trapa aquí, O que pasou despois foi algo extraordinario. Ai. Pero matáchelo, matáchelo, a culpa é túa, Agora tens que axudarme a enterrarlo. Cala a boca, Puscas, por favor. Lino, perdóame polo que vais que iras. Foi un accidente.
Que xa non me doen as costas. Como? Que non me doen as costas, Moncho. Doime un pinchazo para as costas, non? Mira, isto antes non podía facelo. Curáchelo, Moncho, curáchelo. Moncho, pero ti sabes o que é isto? Tes nas túas mans a milenaria ciencia da acupuntura. Acupuntura, que é unha cidade da acupuntura salindo de Santiago para a Coruña. Que dis buscas? Que dis? Moncho, ti sabes o que tes? Tes un regalo, Moncho, tes un regalo. Acupuntura? Sí, acupuntura, sí, me teño lido eu moito sobre ese tema, son un experto. Pensei que a acupuntura era o novo ministro grego de Finanzas. Non sabía de que falaban, pero disimulei. O caso é que a cousa funcionou. Foi un accidente, pero a cousa funcionou. Dixéronme que curaches a Lino cunha agulla. Sí. Fabuloso. Pois eu levo aquí un dor no ombro dende hai uns días que non aturo máis. Así que, ataca. Pero, se o deixo peor... Como? Confío plenamente en ti. Se fuches quen de curar a Lino, me podes curar a mí. Veña, veña. Como queira. Aí vamos. Non o pensei moito. Estábame presionando de tal maneira que lle chantei o primeiro que atopei. E que pasou? Sorpresa! A verdade é que o pinchazo doe un pouco. Pero a dor do ombro desapareceu completamente. És un fenómeno, Moncho. Estouche moi agradecido. Bueno, como recompensa, hoxe podes marchar 15 minutos antes. Non te aficionas, Veña. Ajá. Funcionou por segunda vez. Fun asesorar un do Chino Yun, que ele sabe moito destas cousas, e faloume dunha ciencia chinesa milenaria, que non sei que bla bla bla, Bueno, eu quedei co importante, que cando cravas, pasa a dor. Quixen comprar un kit de agullas de acupuntura legítimas, non? Pero, carallo, tiráballe do aire do caras que eran, entón comprei un kit de agullas de calceta, que para o caso ben vale, Agora, hai que practicar. E con quen? Xa teño a persoa axeitada. Practicar comigo da acupuntura? Vale, pero o problema é que non me doi nada, papá. Pero se ten boa maña, espera. A ver, deixa mamá. E toma, Ai! Perfecto, agora xa estamos preparados. Veña, a practicar. 1, 2, 3. Apliquei as agullas e a ciencia funcionou. Como non ia funcionar? Doi chamán? A man non, pero as agullas parece que molestan un pouco. Bueno, pero a man non che doi, non? Bueno, pois xa está. Un novo triunfo da ciencia da acupuntura contra a ignorancia. Cal é o meu método? Cambio a dor de sitio. Bueno, ese método xa o tiña meu avó. Facía algo parecido. Cando che doían as moas, o tipo collía unhas tenazas, retordía cho dedo. E xa non te acordabas da moa, do que che doía o dedo. Claro, o meu método consiste basicamente no mesmo. Agora teño que poñer en práctica a miña técnica e darlle a conocer a todo o mundo. Pero antes teño que probar coa persoa que máis achaques ten de todo o lameiro. Sabedes, non? Crava, mamonazo, crava! Sigo tendo as mesmas dores de sempre, pero ti dalle, pon outra, Moncho, pon outra! E logo non lle dou as agullas. Para nada. Sí, teño tantas prótesis que non das cravado en carne. Pero veña, ti dalle, veña, desgraciado, veña, Sandou? Non, era un caso imposible. Doeulle máis? Tampouco. Logo, un novo triunfo da ciencia contra o escurantismo. A miña fama medraba por todo o lameiro. É que aquí somos moito de ter achaques, moito. Era visto. A ver, tranquilas, que hai agullas para todas. Vale, a ver, ti que telles? Nada. Como que nada? E logo para que queres facer a acupuntura? Como fai todo o mundo, eu tamén quero. De paso, non podes poñerme así unha inscripción tipo satánica, coas agullas. Mira, cala a boca. A ver, seguinte. Vou eu. Sí, a ver. Teño unha dor neste xeonllo desde hai uns días que... Vale, perfecto. Ben, daquela aplicamos a agulla neste brazo para facer unha corrente alterna de enerxía e que vaya directamente á corrente continua do outro lado. Preparada? Ti estás seguro? Segurísimo. 1, 2, 3... Moncho, non te estarás pasando con isto da acupuntura? É que mal fago. Home, andarlle cravando agullas á xente sin desinfectar, teño medo que pase algo, Como que sen desinfectar?
Entre pinchazo e pinchazo paso a lingua, E non hai un mellor desinfectante que o cuspe. Non sei, eu estou preocupada, Monchiño. A ver, mira, tranquila, que desta vai sair todo ben. Sabes unha cousa? Non sei se é esta seguridade en ti mesmo ou o qué, pero desde que andas na acupuntura atopo-te moito máis atractivo. Normal. A miña capacidade sanatoria dame unha aura especial. Ven aquí, meu fumanchú. Foi unha noite memorable, amigos. O da acupuntura parecía que non ia fallar nunca. Pero de súpeto, os acontecementos deron un xiro de 450 graus. Inesperado de todo. Era visto. Moncho, ti eres un impostor. Ten cuidado, don Anselmo, cos cables que os estou amañando. Teña cuidado, non Vamos se a ver, chegue. o hombro que antes non me doía, agora doeme máis que antes. E a perna se me infectou, a perna do pinchazo. Dixo o médico que tiña que denunciar. Os médicos sempre defendendo o seu carallo. Ese non son capaces de ver máis salado que lles inculcan na universidade. Pero serás imbécil, teño a ferida chea de pus. Que non se... Cuidado cos cables, home, por favor, que vai levar un corrientazo. Mira, o pus seu vai por dentro xa desde sempre. Non é cousa da acupuntura. Moncho, que non me repliques. Que non se chegue o que... Pensei que o mataba ca descarga. Vime fora do traballo, que a vida desgraciada, arruinado. Pero novamente pasou algo inesperado. Moncho, que fixeches? Perdoe, don Anselmo, perdoe. Está ben? Estou ben, creo. Non sei, o corazón vai un pouco desacompasado. Parece que vai parar, Teño dificultades para respirar, O corpo entumecido. De feito, non sinto as extremidades. Pero o certo é que o ombro xa non me doe. E a perna tampouco. Moncho, creo que estou curado. Grazas, Moncho. Grazas. Es un fenómeno. Ai. Decateime de que estaba vivindo nun gran erro. Estaba poñendo en perigo a vida da xente. Adeus ao atraso da acupuntura. Está claro que o que realmente cura, o que realmente é sanador, é a electricidade. Sí, xa dicía meu avó cando falaba dos electroshocks, que o curan todo. Agora o que teño que facer é practicar. Que tal de medo, Chajo? Bueno, quitando o golpe que me deches outro día máis os pinchazos que as agullas, pero... No, disso estou ben, Pero tranquilo, que iso ten fácil a maño. Que? Que faz? Nada, ti tranquilo. Nené, esperta, Kevin, esperta. Que moito mellor do da man e dos pinchazos, Vou arrear outra vez esperta. Kevin Peixeiro. As que están en vermello son as que suspenden, Jessy. 1, 2, 3... Kevin, están todas en vermello. Xa, ese é o problema. Mira, vou deixar de estudar. Bueno, según iso, parece que xa deixei de estudar fai tempo, pero agora quero facelo de maneira oficial. Xa, e que pensas facer todo o día? Pois buscar un traballo. Non pode ser tan difícil atopar así un traballo guai, non? Digo eu. Que non, Venancio. Jessy e máis eu non temos carné. Si, se sei de alguén, dígocho. La veña, tá loco, que pasado. E sabes de alguén aquí? Porque Kevin está buscando traballo. Sí, estou buscando un traballo. Sabes conducir? Sí, bueno, meus pais din que non, pero sí, eu creo que sí. Daquela será que sí, porque tua nai non dá unha primeira. Vai onde Venancio Peixeiro. Anda buscando alguén que lle leve a motocarro mentres estea de baixa. Buah! Unha motocarro! Buah, unha motocarro! O meu fillo, aparte de algo lento de razoamento, é moi audaz, moi valente. Atrévese con todo. Mesmo con traballos especializados como o de peixeiro de interior. Sí, un oficio con múltiples e variados matices. Un peixeiro ambulante é como un corredor de bolsa que ademais é psicólogo e que ten que ter as mañas dun contrabandista. É un dos oficios máis complexos do mundo, fillo. Pero, mamá, como pode ser tan complicado ser peixeiro? Mira,
Señora, quere sardiñas? Ai, sí que quero sardiñas. Bueno, pois tome sardiñas, aí as ten. Ese non leva sardiñas, burro. Terás que ter a labia, a habilidade para colocarlle xurelos ou fanecas. Se non hai fanecas, bacallaos. Ti pensas que levar un motocarro de peixe é como ter un quiosco? Non, nené, non. A ver, aquí... Pero a ver, ser peixeiro, que pode ser máis difícil que ser astronauta da ONU? Pero que da, non é da NASA, burro. Ves como non tens nin idea de falar, home? Eu como que non sei falar? Que non sei falar eu? Eu podo falar ata aburrir, Ou pensas ti que eu non sei falar, Eu podo falar aquí se quero ou podo estar falando un mundo de horas, Onde que pensas, Lura? Que és un peixe, que é un peixe. E ti tamén, que és medio... És media faneca, ti tamén. Home, podo estar falando aquí ahora, se quero podo estar aquí falando eu. Nas mareas, cando ti a marea como che veo. Veche ver? Como é? Grande, pequena. Empezou a falar con acento da costa só por levarlle a contraria a nai, que tan túzaro é o tipo. Aí tiralle a raza de Elvira, que son todos así, uns carneiros. Leva 2 días como motocarro de Venancio. É claro, levado por esa audacia da que vos falei antes, agora xa non para só nos puntos de venda habituais, non. Agora di que intenta abrir novos mercados. Payaso. Ala, aquí tes os calamares que me pediches, Puscas. Veña, ponme un refresco que veño morto. Kevin, pero non che pedín calamar. Pediche. Ai, non me ias pedir... Ahora non me veñas con reclamacións, Puscas? Non che pedín, home, pero vamos a ver, se aquí non se traballa o calamar, que eu só traballo o género do callo. Puscas, faemos favor de probar os calamares, que espende nunca probaste unha cosa tan fresca na vida que está como meter o mar directamente na boca. Veña, ti, pásame un refresco, payaso. Non teño nen a menor intención. Ai, non tes intención. Ai, non tes intención, entón de comerlle xestas e máis callos a este señor. Ben que che ven a intención cando che poño unhas uviñas ben frescas na mesa. Aí ven che intención toda de golpe, verdad que sí? Ya que bien, José, cala a boca que che remanco unha que apareces no gran sol, Ai, remancas ti. Pero mira, pa pejarllos que traballan, porque ti remancarte pa traballar, eso non nunca viches na vida. E ti, carteiro, que? Outro que tal vai? No, se aquí do traballo non vai morrer ninguén. Eso xa cho dijo eu. Veña, e ti que? Traeche mañá máis calamares ou que? Non sei, trae. E vos agora, por que non vou andar vindo pa eso? Que perdo cartos, Puscas. Tráeme 2 kilos, non sei. 2 kilos non chos traio. Traioche 2 caixas, que isto non ves que ten moita merma. Anda, bueno, veña. 2 caixinhas pa mañá. Mañá. Pois a ver que fago os calamares. Botarellos aos callos, a ver como lle quedan. Ese lerchismo natural que lle saiu de dentro tampouco vos lo teño que explicar, non? Eso, por suposto, venlle da raza de Elvira 100%. Ah, aí está, caldeirada de Descartes, a mellor caldeirada de todas. Isto, peixes con ollos ou caldeiro? A ver se te estiras un día tras un par de centolas. Bueno, Monchito, xa nos estamos queixando, Sempre veña queixa por aquí e queixa por alá. Pois sabes que che digo, ano de queixas, ano de ameixas. Ameixas sí, ameixas non, pero pa collelas hai que baixar o riñón. Vi que sí, nené, vi que sí. Ai, o meu amiño pescado. Vinga, quieta, os ricos despois do viño que saben moito mellor. Despois do viño, vas beber viño na mesa? É logo que vou beber, Monchito. Que o peixo que pide é viño, que de hoja sabe farto. Pouco sabemos da vida. Chin, carai, nené. Fixo boas migas coa nai, porque o lercherío é moi amigo do lercherío. Se fose por min, sacaba o sopapo limpo do mundo peixeiro. Pero non o fixen. E en contra do que eu pensaba, a súa carreira profesional empezou a despuntar. Ai, Amancio, escoita unha cousa, eu levo sin problema ningún, pero xa che dijo que Puscas, pois, que colleu 2 caixiñas. Vale, moi ben, pois entonces veña, far ben, sí. Veña, apuntoche 4 caixas. Veña, moi ben, levo char mañá. Veña, hasta logo, chao, 4 caixiñas, chao. Mira unha cousa, Kevin, non é por nada, pero por que falas así, É unha cuestión de marketing, porque a xente o que quere é comprarlle peso a unha persona de mar e non un descerebrado do interior. Normal. É que vai che ben logo o negocio. Vai ben, pois hasta estou pensando en comprar, en alugar, xa para así de primeiras, 2 motocarros, e depois ampliar o negocio así aos polígonos de Carballo. Moi ben, está ben, nené. Moito me alegro por ti, Eu sempre souben que ti valías para a venda ambulante. Bueno, máis ben viaxe cunha furgonetiña vendendo calcetíns polas feiras, pero, ao final foi peixe, é moito mellor. Hasta teño pensado un rótulo pos motocarros. Voulle poñer
Peixe de lameiro, o mellor do mundo inteiro. Está ben, bonito pero mira, se lle cambias lameiro moito mellor, porque en lameiro non hai mar. Pero, Ramón, pero non digas tonterías, pero é que eu vendo peixe, non ando vendendo agua de mar. Ai, Ramón, estás cada cousa que vai a monela. Se cadra ten razón. O mundo do comercio non ten nada que ver coa lógica. Mirade Zara, Zara que non é máis feo. E ao final resultou ter pejada. O caso é que ao meu Kevin cada día ia mellor. Eu digo-che unha cousa. Como siga así un mes, eu pido a xubilación anticipada e ala, a vivir a lo loco do lerchismo de Kevin. Ai, e ti toda a vida falando mal del. Biches, Moncho, como o noso nene vale moito. Cariño, bin. Eso sí, coincidirás comigo que o tiña algo calado, Ai, o noso Kevin, industrial de éxito. Falando de industrial, dixo don Anselmo que eu quero levar ao Club Financeiro de Santa Comba para presentalo en sociedade. Ai, non podo estar máis orgullosa del. Quen me verá comprando un Marinera City? Vos sabedes como vai Simeone, non? Partido a partido, que tal. Pois nós todo ao contrario. Estivamos toda a noite botando as contas da leiteira, que se casas, que se iates, que se viaxes, que se arruinara a carmucha. Bueno, carallo, todo canto soño feliz había ocorreusenos a nós. Pero claro, é o que teñen os soños en lameiro, que duran o xusto, moi pouquiño. A ver, pues, un segundinho que hai que colocalos ben, que si non salen todos xuntos. Aí vai. Aí estamos, outros 3.000 euriños. Pois con estos penso comprar un máis último cuá que teñan en maio. Ai, vai ser moito cuá, Iso nada, amiguinho. Isto vai embora primeiro prazo da furgoneta frigorífica. Pero que furgoneta frigorífica, pero nos chegará cos motocarros que temos, muller. Non, Kevin José. Teremos unha flota de camións. Expandiremos o negocio por toda Europa. E seremos ricos. Muller, pero por que tens que facer iso? As ben nos chega co que temos. Para poder vivir tranquilos, Kevin. Para poder estar todo o día tirados no sofá, sen facer nada. Bueno, muller, pero si eso é o que levo facendo eu toda a vida. Estar tomballado no sofá. Bueno, para iso é para poder casar, mercar un piso, Que ter 3 ou 4 fillos, ou 5. Son moitos gastos. Que se hipotecas, médico, universidades, clases de música, as letras do coche. A vida de industrial non é nada fácil, que? Ai! Contoume Venancio que Kevin lle aparecera na casa branco, pálido e recén vomitado. Devolveu as chaves do motocarro e dixolle que nunca máis ia volver comer peixe na vida. Jamás. Que me parecía a min raro, home. Que se inútil nos fose sacar a nós da miseria. Mala chispa o coma. Pero, nene, coma modo que ainda che vai facer mal, home. Marta, que teño un control de mates despois dun de coñecemento do medio que esa asignatura me encanta. Veña, Marta, chao. Ala, a modo, ai, respira. Ai, Jesús. Peti biches, que ansia lle entrou agora polos libros. Tranquila, debería, tranquila, que na próxima evaluación seguro que as carga todas outra vez. A ver se dá por montar un fondo de inversión nas Illas Caimán, que aí onde está o carto. Se Dios te oíra, meu rei.